cidadães impediron que ano tras ano estemos aquí sellando o noso unión e desfrutando das sopas de allo e de toque dos polións. Damos sangue esta tradición. É a cuarta vez que nos juntamos este ano, nos deste entroido de 2025. Por lo tanto, xa vimos ben entrenados para dar que duro. E para que se nos oia en todo Valdeorras. Ahí, se oya. ¡Lume! Non nos vamos liar máis, que as sopas van enfriar e os chorizos pódense queimar. A labor de Begoña, dos viticultores e todos os seus compañeiros, a pesar de meternos nestes líos a Marina e a min, de ter que dar o pregón, está ben demostrada. Marina, a mí xa se me seca a gorxa. Begoña, danos un rolo de viño. Vamos brindar por nós e por todos os participantes desta xuntanza. E de paso, danos o permiso para arrancar co frión.